Más alto, Estrella, por favor. Hola, niños de primeiro van a leer El secreto de Flora. Sí. Shh. Ten un problema que non lle conta a ninguén, nada máis a súa Micha, a súa gatiña, que a escoita con moita atención e a mira con cara de ribiricha. Move os bigotes en sinais de que entende todo o que Flora lle di. E é que Flora lle pasa unha cousa moi rara e pensa que non lle pasa a ninguén, mais Flora gústalle pegar cando algo non lle sea de ou non lle guste a e como. Cando lle ocorre isto de Más alto, Jorge. De unhas ganas tremendas de morder, de berrar, de pegar, de dar patadas. Moi ben, Jorge. Alto, Hugo. É o único que fai que as formigas saían unha a unha das súas mans, dos seus pés e da súa boca. Claro que a forma de saír non é na da boca. Saen en forma de patadas, de mordidas ou de berros. Saen en forma de lavazadas. Cando isto ocorre, Flora séntese primeiro un alivio grande. Ai, por fin libre das formigas. Pero despois vén o peor. Os seus amigos choran, as súas amigas choran, mamá enfádase e o profe dille que ten que estar sentada un pouco no banco do aburrimiento e isto faina estar triste e ademais Padecer de cólica. Más alto, Ju. Alto, Julián. Más alto, porfa. Que número eres, Julián? O 10, 11. E vos que facedes aquí? Vos non sabedes detrás? 11. Veulle unha idea. Acabe de teño todas estas formigas polos pés, polas pernas e hasta con moita forza é posible que caigan polo chan. Entón, un día no que súa nai non lle deixaba saír á horta a xogar, Flora notou como as formigas empezaban a correr polos seus brazos e polas súas. pernas e chegaban a Coxe. As formigas. Máis alto, Carlos. As formigas querían sair en forma de los trejos, quería berrar e berrar, querían patexar e patexar, quería protestar e protestar. Flora lembrou o debuxo que fixera e comezou a sacudir as mans e os pés dicindo: 1, 2, 3, O enfado polas mans, 1, 2, 3, o enfado. Sacudiu e sacudiu e soprou e soprou ata que non lle quedou dentro do corpo nin unha soa formiga. Ata que non lle quedou nin un solo prego. Ata que quedou tranquila, sen ganas de berrar, de pegar, de morder ou de patear. Vamos, Gerai, ti máis eu. Empeza. Flo. Que. Do. Moi. Orgullosa. Agora tiña un importante segredo. Más alto. Para no ribar, para non pegar, para non enfadar, un segredo para xogar coas amigas e cos amigos sen enfadarse, un segredo para resolver as cousas falando. Falando. Dani. Dende ese día, cada vez que se enfada e nota que as formigas veñen a querer entrar no seu corpo, cada vez que nota os pregos que queren salir en forma de labazadas ou de Flora canta a súa canción. 1, 2, 3, enfado. 1, 2, 3, enfado polos pés. 1, 2, 3. Este é un segredo que só poden saber os nenos que teñen esas formigas. As nenas que teñen eses dos pregos. Máis alto, Martín. E claro, tamén Micha sabe o secreto de Flora. Tócache, Isabela. Abre moito os ollos cando Máis alto, Isabela. Abre moito os ollos.